Bos días, benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que atoparedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. Son as doce e media da mañá, e mércores 5 de febreiro é, comezamos. Coñecer as boas calidades gastronómicas do de... Coñecer as boas calidades gastronómicas dos produtos de Lugo foi o objetivo cumprido pola Masterclass de, co... de Cociña Autótona, que se celebraron en nove localidades da nosa provincia. En todas elas, elaboraronse menús con produtos originarios da zona, dende o porco celta ou a pescada de burela ata o capón de Vilalba. Vexamos o vídeo. É un prato moi prezado nas festas do Nadal. A carne é unha carne blanca, é unha carne jugosa, Eh, o que pasa é que ten partes máis secas que outras. O que se trata é de que as partes que son secas intentar que señan o máis jugosas posible. O segredo da preparación do capón de Vilalba está... Nunha cocción despacio, nunha preparación lenta e nun cuidado do produto. Eso é moi importante. E é que o produto seña de calidad, como é o capón de Vilalba. É un proceso delicado e lento que require poñelo un día enteiro en adobo. Precisa, pois, pues, que esteña pues, en adobo, que esteña en, en viño blanco, ou viño tinto, en cava. Despois de desosalo, de hai que preparar o recheo. O seguinte paso é pechar o galo. Non podemos tirar moito do que é o fío. De aí, o forno. A elaboración, pois, hai que ser moi precisa e moi continua. Elaborar un capón eh, xa solamente de que forno leva dúas horas e dúas horas e media de preparación. Eh, leva preparalo en total sobre tres horas, tres horas e cuarto, máis ou menos. Os capóns cociñados polo chef Chairego levan o selo Lugo Sabe. Nos criamos o capón dende que nace, compramos o polo recén nacido, o mes e medio castrámelo quirúxicamente, ata aí lle pienso, e a partir aí xa está no campo o aire libre, a base de maíz principalmente, o que pastan. A sesión de cociña rematou con a última recomendación. Que escoñan un bon capón. En Villalba temos un bon capón. Que boa pinta tiña todo. Seguimos coas noticias da actualidade. Boas días, Estefanía. Que nos traes hoxe? Boas días, Nerea. Con máis de 2.700 participantes, comezou nas pistas Gregorio Pérez Rivera o 14º circuito Corre con nós. A inscripción incrementouse coa nova modalidade única de internet. Da totalidade de atletas preto dun milleiro son escolares. O circuito de carreiras populares supuxo todo un cambio en lugo, impulsando a afección a esta práctica deportiva. Dentro vídeo. que cemento antes de emprender la carreira de 400 metros. Bueno, somos do Colexo Cervantes, e facemos eh, unha actividade de atletismo, os pequeniños, entón eh, aproveitamos o, o corre con nós para, para vir aquí e disfrutar un pouco do, do deporte. non Son os mini, teñen 13 e 4 anos de idade e non compiten, tan só participan. O método que enseña a facer deporte pois, pues, é eh, fantástico e maravilloso, Ademais, é unha actividade que fan todos xuntos, que se fora da escola, e, e, o pasan todos moi ben. Lo pasáis ben? Sí! Moitos nenos compatibilizan o atletismo con outros deportes. Nicolás xoga ao fútbol, pero o que máis lle gusta é... Venir a correr. A proba escolares de toda a provincia. Sí, he quedado contenta, porque tamén entrenamos tres días. ...a la semana en el colegio. Sí, estuvimos, estuvimos entrenando tres días a la semana... ...y bastante bien. O Corre con Nos favorece a práctica de deporte en familia... ...dentro y e fuera de las pistas. Padres que nunca habían hecho deporte... ...pues empezaron a traer a los niños... Eh, ...los niños arrastraron a los padres... ...y ahora pues eh, de 100 personas... O ...que corríamos en un principio... Pues, ...la cantidad de gente que viene ahora es... ...o sea ya se ve, ¿no? e tras os escolares a carreira dos veteranos na que se impuxo o gañador do circuito da anterior edición. Deixamos o deporte, pasamos agora a crónica internacional, cruzamos o Atlántico rumbo aos Estados Unidos. Imos a Nova York, ali a topa a nosa enviada especial, sufrindo en primeira persoa as consecuencias do furacán. Vos días, Maite, como é a situación nestes momentos? Poderíamos decir que a Gran Mazar recupera pouco a pouco a normalidade? Vos días, Estefanía. Bos días aí e boas noites aquí. Aquí a situación segue sendo moi complicada e moi lonxe da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas. Ademais, todos os establecementos están pechados e ningún neno foi ao colexo dende que o furacán alcanzou a costa americana. Os refachos alcanzan os 500 km por hora. De feito, é difícil manter o equilibrio para facer... Eh, esta conexión en directo. Así que devolvemos a conexión ao estudio. Un saúdo. Vaya a sorte teñen en Nova York, que non teñen que ir á escola. E nos aquí, o pedo canón, traballando e traballando. En fin, de volta no noso país, é o momento do noso especial Tico Enquisa. Ola, Nerea, estamos aquí no... Bueno, cos alunos do Ias Valdoasma para preguntarlles unhas cuantas preguntas. Por exemplo, voulle facer unha pregunta aquí a miña amiga. Como era o teu nome, perdona? Sheila. Bueno, pois pues mira, era para preguntarche que asignatura eliminarías da ensinanza. Mm, inglés. Eh, por que motivo? vale, moitas gracias. Eh, pasamos aquí a outro compañeiro. Como era teu nome, perdona? Diego. Eh, eh, que a ti que asignatura eliminarías de ensinanza? Eu non sei. Eh, as matemáticas. Bueno, pois xa temos dúas opinións moi distintas. Eh, con isto é todo, Nerea. Moitas gracias. Moi interesantes esas respostas. Ata aquí a actualidade, coa Tico Enquisa, despedimos hoxe o noso Tico Diario. Esperemos, esperamos volver cedo, máis, máis actualidade. Agradecemos a colaboración do Isbaldo Asma de Chantada, así como a todos os que fixeron posible levar este programa adiante. Pasamos á a información meteorolóxica da manda a nosa intrépida muller do tempo Lola. Moitas grazas e ata pronto. Ola, Bos días a todos. Hoxe seguimos co tempo con moita choiva, como ben vedes, e agárdanos un fin de semana igual ou peor. Así que recomendo vos que vos quededes todos na casa disfrutando do sofá e da manta. Non hai moito máis que facer. Seguiremos así, seguramente eh, España seguirá así, sobre todo Galicia e Lugo en concreto, durante bastantes días. Vémonos o próximo lunes. Vos días.